Hai tempo que se levan investigado algúns desmaios e síntomas alérxicos relacionados cun método anticonceptivo, do que imos falar de seguida. Este método é coñecido como ESURE, este é o seu nome propio, sobre o que existen en todo o mundo asociacións de mulleres afectadas por este dispositivo mesmo en Estados Unidos. Tamén en Galicia existe unha asociación de afectadas, a súa presidenta é Sabela Landín Estévez. Hola Sabela, que tal? Bos días. Bos días, Kiko. Antes de nada, que é o ESURE? O ESURE é un dispositivo que viu a sustituir a ligadura de trompas convencional. É un aramio que ten fibras PEC no interior, está composto de nitinol, de níquel e plata, e se introducía vía vaginal a través de un estereoscopio nas trompas. Provocaba unha fibrosis quística, decir, un tapón, unha reacción inmune hacia ese dispositivo, e a partir dos 3 meses estaba o método anticonceptivo realizado, igual que unha ligadura. E isto provoca o dispositivo en sí? Existen estudios que demostran que produce reaccións adversas, non? Sí, ten unha sintomatoloxía que non se contemplou no seu momento, porque se aprobou no ano 2002 nos Estados Unidos a través da FDA polo método 510K, no que se comparaba con un dispositivo anterior, non se facía o estudio de valoración. Tampouco se contemplaba ese dispositivo anterior, había dado sintomatoloxía, se había retirado. Entón, tiñan que haber sido uns estudios que duraran entre 5 e 10 anos, ningún deles se finalizou, todos os que houbo foron abandonados polas mulleres. Claro, a través de as asociacións de mulleres, comprobouse que o dispositivo se rompe no momento da implantación, porque o estereoscopio leva unha velocidade moi forte e moitas veces atravesa o que é a trompa e atravesa o que é o útero, porque tampouco se contempla o ciclo da muller, se están as trompas ben para recibir o dispositivo ou non, polo que moitas delas incluso chegan a ter hasta 5 dispositivos dentro. Co tempo se degrada porque está feito de metales pesados, como que o ferro, o a plata, o estanio, o cromo, o iridio, e esas partículas que quedan nos nosos corpos se provoca unha reacción alérxica, co cal os nosos glóbulos blancos están sempre en alerta e estamos diagnosticadas de enfermedades autoinmunes. E hai mulleres, dime, Sabela, que teñen incluso ata 5 dispositivos. E os teñen rotos, e os teñen migrados, o teñen aparecido, bueno, eu son un caso deles, que un anaco do dispositivo apareceu no meu intestino 5 anos despois. Contenos o seu caso, Sabela, para ilustrar mellor. A vostede que lle pasou? Pois eu fui a planificación familiar aquí en Vigo, en Colla, iba buscando un método anticonceptivo definitivo porque teño 2 fillos, un deles con unha parálisis cerebral. Negáronme porque decían que era moi xoven e estive 9 anos a espera dunha ligadura de trompas convencional. Chamaronme no ano 2010, ofrecéndome o que foi o ESURE, me decían que, bueno, que era un dispositivo maravilloso, que non tiña ningún tipo de efecto secundario e que o día seguinte me podía incorporar á miña actividade laboral. Meteronme nunha sala con un folleto na man, mirar un vídeo. Non se contemplaron as miñas alerxias, porque eu daquela xa era alérxica, non o que eran os metales, pero si tiña xa un asma diagnosticada e alerxias a diferentes medicamentos. Implantamos no ano 2012, notei unha dor impresionante dende o minuto 1 no que na fosa ilíaca esquerda. Esa dor estivo durante moito tempo, tiven o que o síndrome vasovagal, me desmayaba, non se sabía por qué, de repente me daban uns ataques moi raros de falta de respiración, empecé a ser asmática, rematei con unha capacidade pulmonar no ano 2016 do 53%, un índice alérxico altísimo, e, bueno, alerxia a todos os metais, evidentemente. Empecé a ser intolerante ao gluten, intolerante á lactosa. Me retiraron o que foron as trompas no ano 2019, despois de que montáramos a asociación e conseguíramos un protocolo de explantación segura, porque en aquel momento que mirábamos era que a guía que sacara a Sego sí que contemplaba algo, pero podía mellorarse. Foi o que fixemos en colaboración co Sergas. Ese protocolo está posto no que na página do Sergas, pero a día de hoxe sigue sin aplicarse. E, bueno, o ano pasado, ao final, se me diagnosticaron certos tumores no intestino medio. Sí que teño que decir que salvaronme a vida. A verdade é que a atención por parte de cirurxía digestiva no hospital do Álvaro Cunqueiro así foi maravillosa.
igual que a atención tamén en oncoloxía, pero bueno, ten unha repercusión na miña vida pois moi complicada, porque a día de hoxe sigo de baixa e xa estou de cara a unha incapacidade laboral, porque tamén estamos diagnosticadas de sensibilidade química múltiple, cosa que xa nos impide ter unha vida habitual. Cantas mulleres podría haber en Galicia, Sabela, que se vieron prexudicadas por este sistema, por este dispositivo Esure? Sabemos que dende o Sergas se recoñece unha implantación de 1.600 mulleres e xa hai retirado o dispositivo 937. Que pasa? Que tamén descubrimos mulleres que se lles implantou en clínicas privadas. Entón, o número real non sabemos. Ainda estamos atopando, esta semana ainda atopamos 3 mulleres en diferentes puntos da xeografía galega. Afectadas tamén, claro. E dende a asociación, que solicitan? A retirada inmediata? No, nos solicitamos a aplicación do protocolo. Non que deriven as mulleres e as que estén mareando para que vayan ao centro de planificación familiar. Ali xa non teñen que ir. A onde teñen que ir é dende o médico de cabeceira a facerlle unha radiografía para saber se están ben implantados, as probas epicutáneas, porque sí que dan unha imaxen real do que está acontecendo no corpo da muller. Con unha simple analítica se ve se hai restos metálicos no sangre, porque están os eosinofitos e os linfocitos alterados. E despois que se faga unha valoración dende o equipo de xinecoloxía. Na SEGO, no que é na Sociedade Española de Xinecoloxía e Obstetricia, na guía xa recoñece 6 da sintomatoloxía. Entón, o que non pode ser é que unha muller acuda ao seu médico de cabeceira que lle diga que do Esure que non é e que non active o que é o protocolo. Primeiro é facer o estudio no corpo da muller, saber si realmente pode ser o dispositivo. Unha precisión, Sabela, cando vostede di SEGO, refírese á Sociedade Española de Xinecoloxía e Obstetricia, non? Exactamente, exactamente. É dicir, hai unha alerta, e esta alerta leva dende o ano 2014. Porque se estamos a 2024 xa a finales, principios de 2025, hai unha guía, unha actualización da guía no ano 2018, e no 2018 en Galicia, que somos a única comunidade autónoma en España que temos un protocolo. Por que non se aplica? Estamos cansas de mandarlle mails á Consellería de Sanidade, mails aos Sergas, e incluso fixemos a varias queixas a través da Valedora do Pobo. E isto sigue sin aplicarse. Os médicos coñecen que existe un protocolo porque nós, as mulleres afectadas, lle mandamos o protocolo para que o leven en man, e entonces o lean. En vez de facer un estudio, porque estas mulleres levan 4 ou 5 anos no que na sanidade de consulta en consulta realizando un montón de probas para ao final non descubrir, porque o peor que te pasa é que cando te vas, por exemplo, a uroloxía ou vas ao digestivo e que te digan, non, que aquí está todo ben. Ben, que é o que está cerca do sistema digestivo e urólogo? Pois o Esure. Teñen moitísima inflamación pélvica con unha simple visita á matrona, entón se pode saber se hai unha vaginosis, se hai unha inflamación pélvica. Entonces, por que non se activa o protocolo? Se está aí e é moi sincero aplicalo. Imagino, Sabela, que tamén as idades das mulleres afectadas varían, non? Temos mulleres dende os 24 ou 25 anos que se lle implantou pois dende o ano 2009, que foi cando se aprobou aquí en Galicia, e agora andan pois entre os 39 e os 65 anos. Son o índice de mulleres que temos. Entón, bueno, a recuperación existe despois, sí que hai unha cantidad de secuelas, porque as enfermedades inmunes, pois, non as superas, evidentemente. Se pode vivir con elas dentro de unha vida, pois, moi cuidada, tanto na alimentación, como no exercicio físico, e como son as terapias, porque sí que estamos empleando diferentes terapias, claro. Pois aí queda a chamada de atención e o que significa e o que nos contan estas mulleres que forman parte da Asociación de Afectadas do Esure de Galicia, a súa presidenta Sabela Landín Estévez. Sabela, moi amable, moitas grazas. Moitísimas gracias, Kiko, por darnos voz.